Hoxe chegámonos á beira do río Eo, nun deses lugares fermosos que esconde a parte oriental da provincia de Lugo. Benvidos á Ribeira de Piquín. Montaña, historia, natureza e unha fermosa paisaxe que semellan levar da man o cauce do río, o cal axuda moi ben a entender a gran relación deste municipio coa acuicultura. Roberto, contanos un pouquiño, onde nos atopamos? Estamos nunhas instalacións da piscifactoría de Santalla, rehabilitadas pola Fundación Municipal Terreo, nas cales estamos producindo dous tipos de troitas e hoxe visitaremos as salmonadas de Ribeira de Piquín. Bueno, pois Roberto, entón que características ten esta troita salmonada? Pois estamos traballando con exemplares que criamos aquí de ata 3 kilos de peso, incluso algo máis, e son troitas que facemos en períodos de tempo moi alongados, traballamos con densidades moi baixas e que se crían con augas de moita calidade. Como podedes ver, auga moi cristalina de moita calidade no nacemento do río Eo. Entón, onde podemos conseguir esta troita salmonada? Pois aquí, nas nosas instalacións. E consumindo as salmonadas de Ribeira de Piquín, estarás nos axudando a loitar contra o despoboamento, a crear emprego e a rehabilitar infraestructuras que estaban abandonadas no noso territorio. Xa temos claro que a materia prima é máis que boa. Ahora estamos con Marga, que nos vai dicir como preparala e con que acompañala. Vamos facela a plancha e ao forno. A plancha con unha pataca cocida e un pimento á plancha e ao forno pois, con verduras, con pimentos, patacas da madeira. Pois xa sabedes, se vos apetece disfrutar de vos exemplares de troita salmonada na Ribeira de Piquín, tédelo fácil. Eu deixo vos, que vou a por unha.